Votos en contra, No, perdón? a ver, votos a favor da proposta. A proposta é Sí, da anular o proposta. convenio. Vale, votos a favor da proposta. Nós votamos a favor de anular o convenio. Votos en contra da proposta. A favor de non anular o convenio. Ben, vamos a dar comezo ao pleno extraordinario, a solicitud de espazo común, para que unha moción para a anulación do convenio asinado polo Goberno do Carballiño coas empresas dos eólicos e a liña de alta tensión. Ten a palabra Adolfo. Sí, moi bo día. Gracias, señor alcalde. O primeiro é explicar por que estamos aquí neste pleno extraordinario. E o pleno extraordinario ven dado porque xa tentamos varias veces falar deste tema, sobre todo no anterior pleno, no ordinario do mes de setembro, e por parte do Goberno do PP e do PSOE foi rexeitada a urxencia para tratar esta moción. Entonces, vímonos na obriga de pedir un pleno extraordinario que, bueno, cadrou hoxe co ordinario. Entonces, unha vez que este debate se foi dilatando e se foi atrasando, pois hai que comezalo cunha pregunta moi simple. É moi sinxela de respostar, é unha pregunta destas de sí ou non. Teñen que decidir hoxe o PP e o PSOE, vostedes 10, que están hoxe aquí, se están a favor ou en contra da liña de alta tensión. Da liña de alta tensión que as empresas dos eólicos queren construir ou pretenden construir, que atravesa o Carballiño de arriba a baixo, que pasa ao pé de moitos núcleos, que pasa ao pé de moitas aldeas, que ten preocupados a moitos veciños e que ten movilizadas a moitas asociacións e a moita xente que está abertamente en contra desa infraestructura polas complicacións que pode traer en moitos aspectos. Por suposto, o impacto paisaxístico, pero sobre todo a preocupación ten que ver coa saúde e demais dos cidadáns, algo que parece que a todos nos debería preocupar. Tanto é así que vostedes mesmos no pleno do 27 de xuño, uns días antes, acordaron estar indignados contra este tema, comandar a presentación de alegacións e mesmo propor unha declaración institucional que vou ler, porque a propuxeron vostedes e aprobámola aquí no pleno de xuño. O pleno da Corporación Municipal do Carballiño manifesta a súa total oposición ao proxecto das infraestructuras de evacuación de alta tensión ao seu paso polo Concello do Carballiño. A veciñanza do Concello do Carballiño rechaza frontalmente o anteproxecto presentado por consideralo nocivo no ámbito da saúde, do patrimonio natural e arqueolóxico ou mesmo cun impacto visual enorme. Por este motivo, o Concello do Carballiño presentará alegacións manifestando a súa oposición ao trazo da liña polo paso do Concello do Carballiño. Hasta aquí todos de acordo, non? O sea, estamos abertamente en contra e chegamos a un acordo aquí, pero claro, o que teñen que explicar hoxe é porque 4 meses antes, con esas mesmas empresas cas que vostedes aquí manifestaban que están completamente en desacordo, asinaban un convenio, as empresas tipo Ana Wind, Sellal Wind, Cercis Wind, Caoba Wind e Bétula Wind, un convenio de colaboración, que, por certo, firma polas 5 empresas a mesma persoa, non? Que xa é chamativo, pero vostedes asinan un que, entre outras cousas, na súa cláusula segunda, di claramente que se vai establecer un convenio de colaboración entre o Concello, un convenio bilateral de colaboración entre o Concello e as empresas para desenvolver ese proxecto. Eso di na cláusula segunda. Despois, na cláusula quinta, créase un comité de seguimento do que forma parte o alcalde do Carballiño, Francisco José Fumega Piñeiro, e un representante da empresa. E o que peor, chegamos a unha cláusula octava donde o Concello se compromete a manter unha cláusula de confidencialidade onde o Concello se compromete a manter silencio absoluto sobre calquer cuestión técnica relacionada con este proxecto. Ben, a min, dende logo, e a maioría dos veciños de por aquí, o que nos preocupa é que este convenio se anule. Eu non sei se meteron a pata, eu non sei se non valoraron as consecuencias e repercusións que isto iba a ter, e tampouco sei por que o esconderon, porque é certo que vostedes son especialistas en venderse, fan fotos de cando inauguran un banco, fan fotos de cando limpan un camiño, de cando limpan unha rúa. Sin embargo, isto, despois de tratalo en pleno varias veces, despois de que este salón de plenos estuvera cheo de xente, non lles pareceu importante comentalo, non lles pareceu importante anuncialo, co cal espero que hoxe non veñan a vender que o convenio é moi bo para o Carballiño. A pregunta é como pode un alcalde asinar eso, como pode un alcalde asinar que vai manter en segredo un proxecto técnico que pode afectar a veciños. Miren, é moi doado, non se pode estar un tempo con Deus e co demo, é dicir, ata hoxe estuveron xogando a traballar un pouco, como suelen facer, non? A ambigüedade, as dúas bandas, pero iso ten que rematar aquí hoxe. O sea, aquí nesto sí que non hai grises. Ou están cos veciños do Carballiño e votan a favor da nosa proposta de anular este convenio, ou defenden os intereses das empresas e permiten que isto siga adiante. De verdade que teño moita curiosidade por saber os argumentos dunha cousa e de outra, o que nos vayan a decir, como van a xustificar non telo amosado
durante meses, a pesar de que este tema estaba enriba da mesa, pero, sobre todo, teñan claro que o voto individual de cada un de vostedes 10 vai decidir de que lado están, así de sinxelo. E podo asegurar que hai moitos veciños que están pendientes das explicacións e, sobre todo, do que se acorde aquí hoxe, porque, como digo, parecenos un tema gravísimo pola ocultación que se fixo, parecenos un tema gravísimo porque ou finxiron nun momento ou finxiron noutro, pero está claro que en algún momento intentaron enganar a veciñanza, non se pode estar coas empresas e cos veciños, quedou claro que é absolutamente incompatible e, polo tanto, quedamos á espera das súas explicacións e agardar que se impoña a coherencia, que rectifiquen os seus erros, que non son poucos, e que voten a favor de anular este acordo, que a todas luces é dañino para a cidadanía do Carballiño e a todas luces é moi perxudicial para moitos de nós. Moitas gracias. Bueno, ben, como decía, ao longo dos plenos de hoxe vai a quedar en riba da mesa unha vez máis pois a forma de traballar deste equipo de goberno que con falta de transparencia, con falta de información e con deslealdade institucional tanto coa veciñanza como cos restos dos grupos da corporación. Como decía o portavoz de Espazo Común, bueno, asistimos dende maio tivemos coñecemento da existencia de un proxecto eólico que afectaba o noso concello a través das liñas de alta tensión, tivemos contacto ca veciñanza, conseguimos que se reuniran ca veciñanza, pero, bueno, viñeron acompañados dun técnico das empresas para ver se os convencía, pero a veciñanza ten claro que non quere este proxecto. Entón, bueno, pois en xullo decidiron, bueno, non sei ben se facer un paripé, porque realmente os que tiñan que empezar a falar eran vostedes desde o principio, fixemos unha declaración institucional, estábamos todos de acordo que non queríamos isto, pero cal é a nosa sorpresa que o 12 de setembro coñecemos que existe un convenio firmado por vostede, señor alcalde, cunhas cláusulas inaceptables, unhas cláusulas que, bueno, tanto o tema económico, que é ridículo, como xa o tema da confidencialidade. A min gustaríame que me detallaran con detalle cando negociaron cas empresas que significa. Vou a leer literal a cláusula de confidencialidade. Por certo, como sempre, a documentación toda en castelán, menos mal que lle concederon unha subvención por servicio de normalización lingüística, pero aquí vostedes van ao seu, e di o seguinte: el Ayuntamiento se compromete a mantener en secreto la información técnica de cualquier clase proporcionada o relacionada con las sociedades que le fuera comunicada o adquirida de cualquier forma durante el desarrollo de su colaboración. Esta obligación se mantendrá durante la vigencia de este convenio, así como después de su terminación durante 5 años adicionales, con las limitaciones que establezcan las leyes aplicables. El Ayuntamiento, sus empleados y o colaboradores están obligados a guardar estricto secreto y a no hacer público, divulgar o comunicar de forma directa o indirecta a cualquier otra persona o entidad cualquier información confidencial, propiedad o de uso interno de las sociedades, de sus clientes o de sus proveedores, e por si non había poucas prohibicións, di técnica o de cualquier naturaleza, relativa a los trabajos, actividades o cualquier tipo de información a que haya tenido acceso a través de cualquier medio. Home, eu penso que se teñen que explicar. Que se teñen que explicar, porque isto é inaceptable, cando saben de primeira man que a veciñanza está totalmente en contra deste proxecto. Entón, eu neste primeiro turno regalo os minutos que me sobran para que expliquen con claridade por que firmaron este convenio, por que o ocultaron cando veu a pleno a declaración institucional, por que o ocultaron cando se reuniron ca veciñanza e a tomaron, bueno, non quero decir ningún calificativo, e, bueno, despois tamén, home, sería importante que explicaran cal é o beneficio económico que vai ter o Carballiño, porque é realmente ridículo, un 2,5 entre todos os concellos, un 1, cando nos primeiros anos que todas as empresas dan pérdidas. Entonces, bueno, agardo as súas explicacións e no segundo turno seguiremos debatendo. Grazas, nada máis. Pepe. Vale, moitas gracias. Empezamos con este tema que para nós é moi importante. Desde o primeiro momento, o sistema, o que é os eólicos, que
que veñen aquí á zona de Carballiño, leva moitos anos para intentar poñerse, e a verdad é unha obra que ven dada do Ministerio. É unha obra de interés público e estratégico. Non é que de Carballiño decida se se vai facer ou non se vai facer. É unha obra que xa ven dada do Estado. Estos eólicos non decidimos aquí se os vamos facer, se vamos a cada línea por aquí. Non, eso xa ven aprobado. E nós o que estamos ahora mismo é houbo as empresas estas fixeron unha actuación administrativa previa, un estudio de impacto ambiental que se presentou pois, ao Ministerio. Nós, desde o Concello, en primeiro momento, xuntámonos cas asociacións de veciños e falamos deste tema. E fixemos uns recursos contra o trazado da línea, que o que, desde o Partido Popular, estamos en contra do trazado da línea que está feita. Non nos parece ben que este cerca dos povos, é o fundamental. A nós o que nos interesa é que o trazado da línea, se se fai, que se faga ben. É o que máis nos interesa. Os eólicos, nós non temos capacidade para decir se veñen ou non veñen. É unha cousa que xa ven dada polo Ministerio. A aprobación non depende nin do Concello de Carballiño, nin da Xunta de Galicia. Ben, para nós, tamén é bon decilo, os eólicos é unha cousa importante para Galicia. Sí, pois sí, estamos pensando, no, é moi bonito decir que nos traigan a fibra rural, que nos traigan, cando se fixe o eólico da Madalena, pois fixeronse melloras. A pista da Madalena está moito mellor. Hai veciños que ganan cartos con eso. Sí, están millonarios. Fíxose no Concello de Carballiño. Sí, sí. Mira, unha cousa, a ver se me deixades falar. Cando fala de vos, intento non falar nunca. Polo menos respeto. Eu respeto que non me gusta moitas cosas que decides, pero respeto que decides. É importante, polo menos, ter un pouco de respeto. Educación, fundamental. Eso pídovolo. É un exemplo para toda a vecinanza que, polo menos, nos respetemos entre nós. Continúa, home, continúa. Cando non hai que decir. Pois eso, a ver se non me interrumpes, vale? O que vos digo, desde o Partido Popular estamos a favor dos eólicos. Temos unha planta eólica. Os recordades cando viñestes aquí dicindo por que non defendíamos os eólicos do Carballiño? Fai 3 meses ou 4 meses que non, que estamos facendo porque temos non sei cantos traballadores, non defendemos os eólicos. A ver, defendede sí ou non os eólicos? Estades de acordo ou non? É mellor votar a todo o mundo que temos unha empresa aí que se chama GRI e dicirlle que se van todos que Carballiño non quere eólicos. No, gracias que non depende de nós, que ven xa do Estado directamente. Hai que decir a verdade. Nós queremos eólicos, dígolo así, que a boca grande, porque para Galicia é importante, é unha inversión, é crear enerxía, crear futuro. É moito mellor ter un queimando para facer queimando recursos fósiles, para ter outros enerxía verde, pois sí, é futuro. Podemos mirar por outro lado e dicir, non a queremos, pero aquí encima en Carballiño temos unha fábrica que traballan eso, e nós vamos a decir, non queremos, queremos que vaya por outro lado. Bueno, nós o que queremos que se fai a liña de evacuación deses eólicos se faga ben en sitios que está cerca dos povos, pois se soterre ou que pase fora das casas. Nos sitios que teñen impacto ambiental, pois hai que cambiala de sitio. É fundamental. Nós o que queremos é eso. Pero non queremos mirar para atrás, de dicir, non queremos nada. O rural que quede aí, non sabes, que quede moi bonito. Facemos unha postal e sacamos unha foto. Logo queremos fibra no rural, queremos luz no rural, queremos todo. Pero non queremos que pase unha línea, non? Por eso, eu penso fundamental. E alegamos 2 veces, a segunda vez que se fixo as alegacións, porque volveron a presentar e fixeron 2 alegacións contra o trazado, que é o que estamos en contra. Queremos que se faga ben. É o que nós queremos. Non queremos vender fume de decir, non queremos, por un lado queremos que este é unha fábrica de eólicos, pero por outro lado non queremos que veñan os eólicos, que os manden para Castilla, non sabes, ou para Suiza, pero nós facemos desde aquí. E logo traemos unha moción dicindo que sí, que é moi importante, e o Concello non fai nada contra
para os eólicos. Nada, non facemos nada. Por eso, dúas caras, por favor. Decide se queredes ter unha fábrica aí ou non, se queredes ter os eólicos ou non. Decide a verdade, porque cada día dices unha cousa diferente. Por eso, desde o Partido Popular estamos a favor dos eólicos, estamos en contra do trazado da línea que este cerca dos pueblos. Queremos que se faga ben, é o que buscamos. E ese é, para min, o fundamental. Moitas gracias. Gracias, Pepe. Ben, quero un pouco explicar cal é o panorama e ao mesmo tempo, bueno, responder un pouco ás preguntas. En primeiro lugar, bueno, hai que poñer en evidencia que a lei de acompañamento dos orzamentos do ano po ano 25, aprobada no ano 24, e a Xunta de Galiza, concretamente a Consellería de Industria, puxo en marcha unha serie de axudas para todos aqueles territorios polos que pasaba as liñas de evacuación e, sobre todo, os parques. Estas liñas de axuda iban fundamentalmente en dúas direccións. Por un lado, a reducción do recibo, do custo do recibo, e, por outro, a compensación aqueles concellos polos que pasaba esa liña. E aquí é importante, decía Adolfo, que hai unha empresa que representa 5. Efectivamente, hai unha empresa que representa 5 porque a empresa que asinamos este convenio, que se asinou en todos os concellos de Galicia, prácticamente polos que pasa, pois é unha empresa que representa eses 5 parques e o que está tratando de establecer son os convenios. Vale, dicía Sofía que é un 2%. Non digo que sea moito ou pouco, vai depender fundamentalmente dos beneficios, pero un 2% é máis que cero. E nós, di Adolfo, sí ou non? Nós dicimos sí a unha enerxía limpa, como é a eólica, dicimos sí a apostar polos eólicos por GRI no Carballiño, e dicimos non ao trazado actual da línea. E pois a prova de que dicimos non é que, aparte de as alegacións que presentamos no mes de xuño, acabamos de presentar outras neste mes, nas que, aparte de cuestionar todas a proximidade aos povos, cuestións ambientais, etc., facemos a proposta de que se aproveiten as líneas existentes reforzándoas para que non haxa duplicidade de líneas e de ocupación do territorio. O convenio, os proxectos estes, entonces, van en dúas líneas. Por un lado, está o proxecto técnico, no que o Concello non pinta nada. Hai un plan de aprobación e, por outro lado, están as medidas socioeconómicas de compensación, que é o que asinou o alcalde. O alcalde asinou a compensación, pero o que sería engañar aos veciños é dicir que as líneas non se van a instalar. Se o parque se aproba, é dicir, un vai en Penabeidosa, no Concello de San Cristóbal, e outro vai na zona de Chantada. Se o parque se aproba, o interés xeral que ten estratégico este proxecto vai a levar que sí ou que sí que a línea vaya. É como se a autopista Santiago-Ourense ou o ramal que fixemos a Carballiño, pois eu acórdome que me dicía Pachi, que este tipo que carallo lle faría, acordaste, Pachi, aquel que se poñía aí na plaza a protestar? Sí, o que iras. E era, pois, ti sin saberlo, non era nin consciente, era porque pasaba por ali. Pero, quero dicir, non vai parar un proxecto deste tipo. Por qué? Porque as líneas eléctricas funcionan como redes, funcionan como autostradas. Aquí o que están é evacuando o encoro de Castrelo de Miño e o encoro de Belesar para repotenciar esa zona. Entón, hai que diferenciar esas dúas partes do proxecto. Nós estamos en contra da liña, pero non quere dicir que estemos en contra non se vaya a levar a cabo. O convenio non obriga a nada. Falamos do tema da ocultación de datos e a confidencialidade. Iso é unha cláusula que van en todos os contratos do Concello. E fai referencia, dicía Sofía, vou non ler textual, información técnica relacionada cas sociedades. Punto seguido, no pleno ordinario, vai ir tamén unha proposta de desestimación das alegacións feitas polas empresas da auga
que solicitan unha información e que dicimos que non teñen direito, porque é información técnica das propias empresas. É o que fai referencia. Por qué? Porque calquera dos outros procesos, tanto a instalación do parque como a instalación das liñas, é un proxecto aberto, é un proxecto con exposición pública, é un proxecto ao que se pode alegar, co cal é un proxecto que ten todos os visos de claridade. O que non se pode dar é, se propoñemos, e vos fixade, nos contratos do Concello, é que non se pode, por confidencialidade e datos das propias empresas, e datos técnicos, incluso de diseño, pois o Concello está obrigado a manter esa confidencialidade. As alegacións, como vos digo, acabamos de presentar as últimas e van nese sentido, no sentido de que consideramos que o trazado non é o ideal sería para nós que ese trazado aproveitara xa outras infraestructuras de transporte de enerxía existentes no Concello e ese convenio podese romper en calquer momento, non ten ningún tipo de simplemente que o que se vai renunciar é ese 2%. Xa digo, vais a renunciar a poder cobrar porque pase. E de que pase ou non pase non vai depender de nós. É así de claro. Nesta primeira intervención, bueno, pois non teño máis que dicir. Ten a palabra Adolfo. No, bueno, está claro que lle preocupa porque que vostede remate co tempo, eso é chamativo. Está claro que este tema lle preocupa. E mire, se lle ten que preocupar que algo que nos acaban de vender PP e PSOE como tan normal, como tan habitual, como que tuveron no escondido. Non falaron del para nada, non quixeron tratalo no pleno anterior. Non sei por que non deron estas explicacións que lle parecen tan normais. Non sei por que non nos explicaron cando estuveron aquí todos os veciños que viñeron preocupados por este tema. Por que non dixeron, oye, mira, nos a eólica, nos o que nos preocupa é a eólica, porque nos estamos comprometidos cas renovables, pero temos este convenio. Miren, leolleu rápido, porque todo o que din non vale nada. E Pepe, por certo, educación, aquí só se fixe un comentario que non se oiu para nada. E educación é non mentir aos veciños, e non vir a decir o contrario do que dixeches outras veces. Pero mira, o convenio, no seu punto I da cláusula 2, di, entre os compromisos que se adquiren entre o Concello e a empresa, di, vou non ler clariño, colaborar de forma bilateral con el apoyo administrativo que fuera necesario para poner en marcha las iniciativas locales que se decidan, así como los propios proyectos eólicos y fotovoltaicos. É dicir, o que firmastes vos é que estades a dispor da empresa para facer o que faga falta. Eso é o que di este convenio. Vale? Eso é o que di este convenio. Entón, non me veñades ahora contando que estamos en contra de non sei que estamos a favor de non sei canto. Pepe, vai contar aos veciños da Granxa, home. Que ahora tes ali intereses, vai contar, vai decir que estamos abertamente en contra, pero que apostamos polo eólico. Non me fastidiades, de verdad, que hai que escoitar cousas que... Paco, que liña da axuda a Xunta, nin que nada. Este é un contrato que firmastes cas empresas. Aquí non di nada da Xunta, nin fala nada da Xunta. É que eres un experto en mezclar churras con merinas para convencer a xente, pero eu creo que os veciños que o están vendo e os veciños que están aquí non poden comulgar con rodas de muiño. Paco, o convenio di algo da Xunta? Asina a Xunta por algún lado? Paco, o convenio que temos aquí, dío de verdad, firma a Xunta algo? Menciona a Xunta en algún punto? É un convenio entre o Concello do Carballiño que asinas ti e as 5 empresas que van construir a liña de alta tensión. Entonces non lle des voltas, que a Noria non dá máis voltas. O que tedes que explicar é por que o escondestes. O que tedes que explicar é precisamente por que firmastes unha cláusula de confidencialidade que non está en todos os contratos do Concello do Carballiño, nin moito menos, porque precisamente o que estades aquí é a defender os veciños, non a esconderlle información, como fixestes. E senón volvemos á ocultación. Nós, o Grupo Municipal de Espazo Común, pediu por escrito este documento o 7 de xullo. O documento está asinado dende o 12 de marzo polo alcalde do Carballiño, dende o 12 de marzo. Metemos un escrito 7 de xullo. Publicouse, despois de que o pediran asociacións e de que o pedira tamén o bloque, acabástelo publicando o 12 de setembro, por presión, porque hasta ese momento estaba guardadiño, a ver se nadie decía nada, e a ver se a xente se esquecía que é a vosa especialidade. Non podedes decir o que dixestes aquel día do pleno, non podedes traer esta declaración institucional de que estamos absolutamente en contra desto e firmar un acordo ca empresa onde decides que lles ides axudar en todo. Eso non é factible, non podedes decirlle iso a xente. Entón, sigo agardando unhas explicacións concretas, pero xa queda claro. Escondéstelo porque está desacordo co convenio. Punto pelota. Porque o que di o convenio vos parece ben e hoxe ides votar a favor do convenio. Entón, ides votar en contra dos veciños, nada máis. Ben, grazas, alcalde. Bueno, a min pareceme lamentable o que escoitei. Bueno, decir que o portavoz do Partido Popular solo dixo unha frase con coherencia, que é que hai que decir a verdade, cousa que eles, bueno, pois non deben entender. Mira, vamos a ver,
estamos a favor dos eólicos, estamos en contra, é difícil entenderte. Pero mira, a nós, os galegos e as galegas, a electricidade que xeramos sóbranos. Que beneficios temos? Temos unha tarifa eléctrica galega que beneficia a todos os veciños e veciñas, que beneficia as nosas empresas, para que sexan máis competitivas. Temos algo? Non, non temos nada. Pois mira, sabes que che digo? Que collades os eólicos e os levedes pa onde Ayuso. Porque GRI vai a seguir funcionando igual, porque dá igual onde se instalen. Non fai falta sementar todos os montes galegos e ser os parvos de turno. Non, non fai falta. Sabes o único que vai a traer este proxecto cas liñas de alta tensión? Miseria para o noso rural e para os nosos veciños e veciñas. É o único que vai traer. Onde están os beneficios? Señor alcalde, o 2,5 era para todos os concellos. Para todos os concellos. E que nos queda? Os 6 primeiros anos dan pérdidas todas as empresas. Nos seguintes anos xa se desfan dos convenios e nós seguimos mirando pos muiños como dan voltas. E din vostedes, home, eu, sinceramente, din vostedes, nós non podemos facer nada. Bueno, pois logo vayan pa casa. Si vostedes, que son os que gobernan no Concello do Carballiño, e poden, o primeiro dicirlle a verdade á veciñanza, porque os engañaron a eles e a nós. Nos pedimos información e non contestan a nada. Pa que? Total, é mellor telo todo caladiño. Fixeron o papelón da súa vida cando traen unha declaración institucional, salen... Sí, presentan alegacións. Pa que? Engañaron os veciños e a oposición. E, vamos, máis claro, agua, preguntadelle a eles. E entón, agora, seica, isto é maravilloso para o Concello do Carballiño, independientemente de que a veciñanza non o queira. O sea, a vos, quen vos sentou na cadeira? A veciñanza, verdad? Sentounos a todos. E agora vos gobernades de costas a veciñanza. Os veciños afectados están que se suben polas paredes como estaríamos todos, pero a ustedes non lle importa. Señor alcalde, ven vostede cas pilas cargadas, a tope, porque vamos, defender o indefendible, porque nin a Xunta, nin... E logo, cales son os beneficios como dixo? Que bien suena. Medidas socioeconómicas, e cales son? Porque entendo que son sociales e económicas. As económicas son ridículas, xa lle digo, poden coller os beneficios ás empresas e marchar con eles. E as sociais, destrozar o rural e botar a xente do rural. Acabouse o tempo. A palabra, Pepe. Vale. Vou explicar toda a cronología para que quede clara como foi a cousa. As líneas eólicas, pois eso, hai un proxecto estratégico, non presentan aquí, presentan, pois eso, no Estado español, apróbaselle o proxecto, varios proxectos eólicos que se aprobaron, vale. Unha vez que chegan aquí, pois, en estes concellos, Boborás, Carballiño, Irixo, Leiro, Ribadavia, San Cristóbal de Cea, Bearí e Chantada firmaron un convenio, todos, que a compañía de energética, o mesmo que firmamos nós. Xa sabemos que estamos todos equivocados e que ven unha empresa que che ofrece un 2,5 do beneficio que poda sacar os primeiros anos con un convenio que dice que pode romper en calquer momento, que non estás obrigado a nada e que che pode un beneficio ambiental en todo caso, e nos vamos a decir que non, porque que vamos a decir os veciños? Pois non, eu penso que é un bon convenio. Penso e digo e vamos a votar en contra, xa vos lo digo. Logo, os eólicos, o que vos dicía, non veñen dados por nós. No momento que sabemos do trazado da liña non estamos de acordo e presentamos, chamamos a Escalisto Escariz, que é uns abogados que nos fixeron o recurso. En todo momento estamos en desacordo, falamos cas asociacións. Pensades que cando vos dixestes que do pleno aquel, cando dixestes aquelo, non xa tíamos o recurso feito, xa habíamos falado con as asociacións anteriormente. Estaban informados, a maioría de asociacións estaban informadas, non sabíamos o trazado, pero non estábamos de acordo, sabíamos o trazado, pero non estábamos de acordo, porque foi público no momento que saliu o impacto ambiental estratégico, que onde se vía
proceder ao trazado, e non estábamos de acordo. Por eso presentamos alegaciones antes e ahora, e seguimos pensando o mismo. Non cambiei de opinión. Estamos a favor dos eólicos, e sigo dicindo, hoxe e cando queiras. O que non estamos de acordo do trazado, e sigo dicindo, hoxe e cando queiras. Nós, o que estamos en desacordo é co trazado que presentaron. Non nos gusta nada, que este tan cerca das casas, para mí é un fundamental. Eu teño unha casa, teño que ter un perímetro de protección sobre a línea de evacuación. Estou totalmente de acordo e é o que defendemos, e seguimos defendendo. E non teño nada que ocultar. No momento que sacamos todo, no portal de transparencia aparece todo. Pode velo calquer veciño, tanto o convenio, somos o único concello que sacamos o convenio a luz e que publicamos sin problema ningún. Eu no momento que pude, saquei todo. Saquei o convenio, saquei as alegacións e saquei todo, está todo no portal de transparencia. E non sei o que queredes. Estamos en contra do trazado, que decimos. Moitas gracias. Vale, bueno, eu insisto de novo en que o proxecto técnico non depende para nada do Concello, simplemente tense que adaptar a normativa ambiental vixente neste momento, que nos pode gustar ou non, ese é outro tema, pero esa vai ser a realidade. O que sería engañar aos veciños e dicirlle que o parque non vai pasar por aí e que as líneas non van pasar por aí. Iso non depende do Concello. Nós o que asinamos foi un convenio para que nos den o 2,5% do beneficio que ten esa línea, para repartir entre os concellos polos que pasa. máis do que nos dá hoxe Fenosa ou calquera compañía ou calquera línea que pase polo Concello, que nos dá cero. Iso, por un lado. Despois, sobre a temática de que nos sobra electricidade, home, non sei, pero no verao estamos importando electricidade das centrais nucleares de Francia. Ou como pensa que funciona Bayona, como pensa que funciona Sanxenxo, como pensa que funciona a Costa. Nun momento en que os ríos apenas teñen produción. Isto é unhas redes e un intercambio entre puntos de produción. E por eso os eólicos van tanto a Castrelo como a Belesar. E xa digo, 2,5, bueno, e logo é un convenio que non obliga a nada. E a prova máis evidente é de que acabamos de presentar novas alegacións. Fai prácticamente 10 días. Según nos chegou a resposta da Xunta, presentamos novas alegacións que deben ter colgadas no que é o expediente. E esa é a realidade. Despois, o que me decía de bens socioeconómicos, bueno, eso sale en prensa en todos os sitios. Que si abarata o precio da luz, que si dan para propostas medioambientales, e eso é o que asinamos, efectivamente. Melloras medioambientais na cláusula 2, melloras medioambientais no Concello, con pagadas e sufragadas con ese 2,5%. Entonces, bueno, nos, xa digo, creo que é un convenio que en calquer momento se rompe, pero eso non vai impedir que pase a línea ou non pase a línea. Vai impedir simplemente que os veciños do Carballiño perdan unha cantidade que tampouco podemos precisar. Votos a... Non, queda o peche, Paco. Sí. Queda o peche. Perdón, Adolfo. Ben, bueno, o que queda claro é do lado que están vostedes da ecuación. Paco, mira como cambia algunha xente co poder. O teu discurso de agora lembrame moito que tiña o PP cando era de incineradora. Non hai nada que facer, está decidido, pero cando se movilizaron os veciños do Concello do Carballiño, vallas, ao final se parou. Acordaste? Porque estabas do outro lado da trincheira. Non te acordas? Home, claro que non te acordas, pasaron tantas cousas. É que o discurso non sei a que ven. É dicir, entón, para que presentamos alegacións se o Concello non pode facer nada? Levades a mitad do pleno dicindo que o Concello non pode facer nada, despois, pero presumides de alegacións. Que tipo de discurso é ese? Mira, o que é que tomades os veciños por pavos. Pepe, queda todo claro cando dir nós, transparencia total, publicámoslo no portal de transparencia. Pepe, aquí hubo un pleno 27 de xuño, non mencionastes este convenio. Nós pedímoslo por escrito o 7 de xullo, non nos respostastes. Quixemos traelo ao pleno pasado por urxencia, non quixestes. Hasta hoxe que non vos quedou máis remedio. Subístelo ao portal de transparencia o 12 de setembro. O 12 de setembro. Eso non é transparencia, Pepe. Eso non é transparencia, eso é outra cousa. E tú ben o sabes. Quixéstelo esconder hasta que non vos quedou máis remedio. Porque facedes publicidade absolutamente de todo. De todo. Sin embargo, isto non vos pareceu procedente publicalo no Facebook. Home, hai un maratón de fitness e sacástelo no Facebook 3 veces.
Calquera libro que se presenta no Zoco sale 2 veces. Da igual, o sea, inaugurades un banco, inaugurades unha xesta e publicádelo no Facebook. Isto non o publicastes. Que tipo de transparencia me estás falando? Resumo, e xa remato. Ahora vaise votar quen está a favor dos veciños e quen está a favor das empresas. Que o teñades moi claro. Sí, No, é moi evidente. Aquí leronse as cláusulas dese convenio que se firmaron que di que o Concello lle presta apoio para desenvolver os proxectos. Decide o que queirades. O que se vai firmar é se se está a favor do convenio ou en contra. Correcto. O convenio das empresas, claro, sí. Votos a favor, votos en contra, perdón. A ver, votos a favor da proposta. A proposta é anular o convenio. Vale, votos a favor da proposta. Nós votamos a favor de anular o convenio. Votos en contra da proposta. A favor de non anular o convenio.